respecto das instalacións da antiga empresa Ruber de Fene dedicada ao recauchutado de rodas, as medidas previstas en relación co resto dos neumáticos almacenados nelas e a situación actual da xestión deste tipo de residuos industriais perigosos en Galicia. Para contestar esta pregunta por parte do Goberno, xa nos acompaña don Justo de Benito, secretario xeral de Calidade e Avaliación Ambiental, ao cal lle damos a benvida. Para facer esta pregunta, ten a palabra a autora señora Fernández Rodríguez. Boa tarde a todos e a todos e grazas, presidente. Benvido, Justo. Bueno, o tema que me trae hoxe aquí por un residuos industriais que son residuos contaminantes que se atopan no Concello de Fene. Poñer un pouco en precedentes que a empresa dos neumáticos que vou a falar no anos 2000 quebrou dun xeito fraudulento. Foi unha empresa que se creara a comezos dos anos 90 por empresarios locais e que recibira importantes axudas. Uns anos despois, tamén debido á apertura de outros mercados, este produto que non é competitivo entra en decadencia e por outra serie de cuestións, por mala xestión do último propietario, esta empresa pecha. Dende que pecha no ano 2000 sufre varios roubos e tamén sufre varios incendios e a día de hoxe todavía siguen almacenados nestas instalacións pois os neumáticos que son, residuos industriais. É un vertedoiro ilegal e está, deixado un pouco da man de todos e supón unha gran ameaza, sobre todo, onde se atopan as instalacións ubicadas. Entendemos que é un delito de gran envergadura, de primeira magnitude. Falamos dunhas instalacións que son de máis de 5.000 metros cadrados, que se atopan xunto á Estrada Nacional 651, que une a cidade de Ferrol coa Coruña, no seu treito por Fene, que é unha vía de bastante importancia, de comunicación, sobre todo porque tamén une os concellos limítrofes. E tamén decir que pola magnitud e pola cantidad de neumáticos que se atopas, en caso de gran incendio, a población ou que o núcleo urbano de Fene se atopa a unha distancia non demasiado grande. Tamén estamos falando que non cumple en materia de legislación sobre a xestión deste material, nin no tempo de permanencia das instalacións abandonadas, non están amontonados de calquera xeito, non se teñen en conta as accións desfavorables exteriores, nin a degradación química do propio material, nin recomendacións de amoreamento. De feito, trouxen aquí dun real decreto do ano 2005 que foi actualizado 27 de marzo de 2010 e de feito, que non ten nada, non cumple nada, dende que, non pode estar misturado con outro tipo de materiais, que ten que ser, zona de acceso restringido, ahora mismo xa topa pechada, pero, xa digo, están botados de calquera maneira. Esta zona onde se adicada almacenamento do propio neumático debería estar aillado de outras dependencias da instalación. Xa lle digo que está por todas as instalacións, o que a parte exterior non está para nada protegido, como dixen, de accións desfavorables exteriores, de modo que este impedía de dispersión de neumáticos en calquera das formas nas que se atopen almacenados, e nin tampouco está, digamos, guardado, dividido en rúas ou en zonas aílladas por si se poidera ocasionar algún incidente, o apilamento está como lle cadra, incluso se va movendo, hai xente que incluso entra e modifica, eso tamén o desleixo das propias instalacións deu a que xente tamén usara como vertedoiro e trouxera outro tipo de materiais. Entón, ten todo para, coller un misto e prender lume, non garda ningún tipo de medidas de seguridade, nin de distancias, nin de nada. Entón, si sabemos, isto foi denunciado dende hai xa moitos anos, prácticamente desde que as instalacións atopan abandonadas, e si sabemos que hai un expediente aberto na Consellería de Medio Ambiente a raíz dun atestado que fixo Seprona no ano 2014. Si decir tamén, hai uns anos, hai unha empresa que se atopa ubicada no Concello de Asomozas, que se chama Sogarisa, que anunciou hai anos a bombo e platillo que iba a reciclar 40.000 toneladas de neumáticos para desmantelar os vertedeiros de toda Galicia, onde o de Fene é un deles.
incluso reconocen, ¿no?, que son os concellos de Asomozas, Larache e Fene onde se atopan os vertedoiros de rodas usadas que hai en Galiza. Eu, bueno, a día de hoxe, sigo dicendo, os neumáticos de ali non se moveron. Si é certo que o neumático é un material que ten un tratamento complicado, incluso, bueno, nos últimos anos se intentou dar saída como material drenante, césped artificial, aillamento acústico, como tartán, que é un material que se emprega en firme de parques infantís, pero, bueno, o problema sigue aí. Entón, un pouco, as preguntas de decir como está o do expediente, que medidas se contemplan, ¿no?, sobre estes restos neumáticos e cal é a actual situación, ¿no?, destes residuos industriais, porque, bueno, non sabemos nada do que realmente se fai nesta empresa. E tamén decir, bueno, que esa zona é unha comarca bastante abandonada, sobre todo a Consellería de Medio Ambiente, porque tamén temos outros restos, residuos industriais que se atopan no concello, bueno, do lado de Cabanas. De feito, hai unha distancia moi pequena, incluso de 2 kilómetros escasos. Nada máis, grazas. Gracias, señora Fernández. Contesta por o goberno.